Este grupo de veciños da parroquia viguesa de Matamá vense sumar os máis de 1000 pasaxeiros que xa participaron nos minicruceiros polas Rías Baixas. A aposta da Xunta por este proxecto, desenvolvido conxuntamente coa Asociación Galega de Náuticos, pode medirse nunha cifra, o 131% de crecemento deste proxecto desde a súa posta en marcha en 2016 ata este ano. Temos no 2016 eran 6 meses, en este 2017 só estuvimos 4 meses e xa levamos tanto un nivel de ocupación de máis de 1000 persoas que disfrutaron dos cruceiros e ademais tamén outra cosa que para nos parece nos importantes, que cada vez todos estes cruceiros, estes barcos foron con moita máis ocupación, estamos en torno ao 65% de ocupación de cada un dos barcos. Máis de 8.500 axencias de viaxe en España e Portugal dispoñen do material promocional para ofertar estes cruceiros, tanto os mini como os circuitos costeiros de ata 7 días. Estes mini cruceiros que son os cruceiros dun día, pero tamén temos a modalidade dos cruceiros costeiros que son esa que comentaba dicindo que eran 5 días, 7 días de duración. Por que? Porque para nós, Galicia, que toda a vida se fainaba na mar, sigue se fainando, pero que non queremos que exclusivamente pois se vincule Galicia coas labores do mar, senón tamén pois para desfrutar das nosas rías, desas 16 rías que son navegables os 365 días do ano. O obxectivo é a promoción turística das nosas rías e dos nosos portos, así como das vilas en que se asentan. Queremos que os portos, aparte ser, en este caso, lugares de chegada e de partida, de embarque e desembarque de pasaxeiros, tamén son lugares que ofrecen moitísimas posibilidades á hora de difundir as propias tarefas dos profesionais do mar ou tamén en moitos portos, e aquí Cabo de Cruz non é alleo, cuestións que teñen que ver con oficios tradicionais como pode ser a carpintería da Ribeira, etc. Precisamente esta estrategia de colaboración entre turismo, portos, Agán Plus e os concellos pretende ir máis aló, promocionando estes cruceiros por toda a Europa. Trasladar ao mundo, trasladar a España pois o valor turístico emblemático do que son as nosas xentes, as nosas terras, as nosas rías e o que é a nosa natureza, ese gran país, amosar ese gran país que ten.